As camelias volveron a reinar en Boiro. A 21ª exposición da Camelia Sasanquia reuniu a máis de 30 expositores e unha gran afluencia de público durante toda a fin de semana, convertendo a cita nun verdadeiro éxito. Esta fin de semana, o Concello de Boiro celebrou con grande éxito unha nova edición da exposición da Camelia Sasanquia, que contou con máis dunha trintena de expositores de Galicia, Asturias e Portugal. O evento, que se desenvolveu no local multiusos do mercado municipal, foi unha cita imprescindible para os aficionados á flora e á artesanía, destacando as camelias e os produtos derivados desta flor tan característica. É unha exposición de Camelia Sasanquia e máis collemos as que non son sasanquas. A Camelia Sasanquia é unha camelia moi pouco conocida, empeza a florecer en setembro e termina máis ou menos cerca de agora en decembro, xaneiro. Dá olor, toda a Camelia Sasanquia dá olor, entonces empezamos como ese reto, como dala a conocer, como a Sasanquia é moi delicada, non podemos facer unha exposición solo de Camelia Sasanquia, o que fixemos foi incrementar, meter todas as camelias que florecen nesta tempada. A mostra estivo aberta tanto no sábado como no domingo, con actividades para todos os públicos. Entre elas destacou a actuación da agrupación de palilleiras revoloteiras o domingo pola mañá e o espectáculo familiar de Paco Nogueiras pola tarde. Dar a benvida tamén aos veciños e veciñas de Boiro que hoxe estades aquí. Espero que vos guste esta exposición, que disfrutedes dela e, os expositores que disfruten de Boiro, da nosa xente, da nosa gastronomía e de todo o maravilloso que temos neste pobo. A exposición tamén contou con espazos para artesanía, coas obras de mosaico en casos de Portugal, orfebrería Edra de Vilaboa e flor de camelia e licores de camelia, ademais dunha mostra pictórica de Rosa Crespo. Esta exposición consolidouse como un evento destacado na Vila Cultural de Boiro, atraendo a moitos visitantes e demostrando a riqueza do patrimonio natural e artesanal.